que hai larpeiros. Hoxe, na receta de larpeiros, íamos facer lomo de merluza. Vou buscar ao Tomás, que non sei onde andará. Non sei onde anda ese rapaz metido. ¡Oh, Tomás! ¿Dónde estás? Metelle arriba, A ver, Tomás, vente por aquí, anda. Hola, menino! A ver, onde estaba el galopín? Andaría na leira. Andaba por ali, cos polos de campeiros. Bueno, pois tenme que ir pola compra. E que imos facer hoxe, amigos? Como dixen, robalizas, non? Bueno, que traes dúas pediñas de robaliza e o que ti queiras por aí de condimento para meter. Aí trae un pouco de prixel, unhas patacas do Ti campo. te encargas, Tomás. Hortalizas, zanahoria. Trae o que queiras. Pois vamos de compra, compañeros. Vine comigo. Larpeiros, isto sí que vai ser unha boa receita. Bueno, compañeros larpeiros, vamos ir xunto a un amigo meu chamado Antonio José e vai nos enseñar aquí na piscifactoría a coller unhas robalizas. Bueno, robalizas ou lomos de merluza, porque este venino falla a cabeza. Vamos, Galí. Hola, Antonio José. Tomasiño, que tal? Que tal, Antonio? Dame un abrazo. Que tal? Que tal? Oxe, mira. Xémola mil xuntos, amigos. Íamos facer aquí, con os amigos larpeiros, vamos facer unhos lomos de merluza. Pois moi ben, aquí temos os millores de Galicia. Mira, Dixeme que a túa piscifactoría é unha das mellores da cidade das ronda. millores da ronda porque só hai unha. Se non houbera máis Bueno, cadra, enseñarme, tan vivas! Hombre, aquí temos de primeira Tan calidad, vivas. cuidado, Eu quería que me enseñaras un pouco, a ver como se pilla os lomos de merluza. Bueno, a merluza entera porque os lomos facemos nós. Ahora mismo non podemos porque está limpando os tanques, pero xa che teño dúas de 2 kilos envasadas ao vacío. Aquí estemos, tan fresquísimas. Se me van de las manos ainda todavía, Bueno, amigo, pero eu penso que así, estas Bueno, peciñas espera, de vino... lévalle unha rista de pirixel, que sempre lle dá máis sabor. Amigo larpeiros, eu penso que o menino vai se poñer moi contento, Compañeros larpeiros, vimos aquí as patacas, vimos junto ao meu amigo Juan, o perillán. Hola, Hombre, Juan. Tomás, Que tal, amigo? Aquí me pillan na horta, macho. Vimos que íamos facer unhos lomos de merluza con unha pataca cocida. Eu quero que me enseñes as túas patacas, Bueno. que son de hervío destas, non? Sí, quero que recalcar eso, tan tratadas para que non sean redondas todas porque xa aburre tanto redondez. E metimos de moitas formas. Aquí estemos, temos formas e tamaños diferentes, isto pode ser, Kilo e medio, 2 kilos, 1 kilo 750. E temos esta que tamén... Amigo Juan, a mí me gustaría aquí verte sachar. O tío compañero un mandil. No, home, no, teño aquí o sacho, que pasa... Ai, non, este non é. Teño aquí. O que pasa que non é o sacho, claro, é o sacho dos novos, non? Non, joder, aguántame de pataca, sabe? A ver, cal queres? Eu penso que unha máis, a menino xe lle encantaría. Moi bien. Pero aquí fai frío. Ai, mira que boa teño aquí tomar, fíjate. Cústame moito, Eu penso que... 5 kilos 780. Amigos larpeiros, eu penso que... Eu penso que vendendo con estas patacas vai facer estar uns contento, bons lomos de merluza con pataca cocida. Se cada faz falta un martillo para partir. Amigo Juan, Amigo Juan, estou moi encantado contigo, No, tamén tengo comigo mismo, hombre. Bueno, pois mirade que hora é Tomás sin vir. Vamos a mar afora, vou non chamar, porque é moito dos viños a estas horas do día. Hola, menino! Xa te estaba chamando, menos mal que Tardaba, cheo. non tiña saldo. Mira, fuxe unha compra hoxe... A ver que trae Mira, galopín. patacas biogenéticamente cuadradas. As patacas do Perilla son, se non me equivoco. Sí, ¿no? son de Juan Perillán. Qué buenas patatas nos trae. Estas son buenísimas. E foi xo teu amigo, xo teu Pero meu... robalizas. Todos hinchulamos de merluza. Ai, é que era eso. É que a mí os guionistas se avisan má a última hora e nunca me Mira, acordo. mira que frescas. Mira que frescas. Aí va, xa se envasaron ao vacío. Que Sí. boas. De seguro que teñen moi bo sabor cando ten na pota e despois no plato. Bueno, menino, eu vou tomar unha copiña, vete ti vas facendo aí. Moi ben. A Vale, ver se amigos. ves por aí a larpeirinha, dille que veña. Bueno, pois ahora o único que nos queda é que veña a nosa axudante de cociña, Lola. Hola, menino. Que Que tal, tal? hombre? Mira que me dou Tomás. Ai, trouxeche orégano. Non orégano, Bueno, Tomás. pois como vexo que non te acordaste de Pirixel, vou salir por esta porta e vou coller un pouco del. Moi ben, menino, vou chipelando as patacas. Vale. Aquí estamos na horta, unha horta tamén moi ben traballada. Vamos coller 2 remilloites que ben chejan. A ver se non hai un ortiz por aí que se non pode tomar. Bueno, menino, xa teño ti xolo ao lume. Bueno, veña, vamos para a cociña, que calor na fai. Aquí temos, Lola. Pero ti aproveitas a mínima para marchar, galopina. Non, fui pola pota. Mira, non me xoito. A ver, A onde que veña, menino, trae a potiña para Pero, facer. onde fuche por aí? A la cena ou á fábrica de potas? Xa vou poñendo aquí ao lume.
Mira, cortar ya, non leva o aire. Regúlalle aquí, 75 grados, 72 aquí, porque... Eu penso que xa hora de botar a pataca, Botar a pataca ou botámoslle primeiro unha repichoca? Botamos arriba, non? Veña, va. Chámacheme Larpeillo, a vista de tanta xente, e agora vone quedaré, Larpeillo para sempre. Bueno, Canta, more! moito mejor da voz cantar desa maneira. Vou remexer aquí, Espera, bótalle máis patacas, que non leva de abondo. Estos son para 3 personas. Aí, bótalle aí. Moi ben, moi ben, menino. Bueno, Eu penso que vou ir amañando o rombo de merluza. veña, vai amañando, mentras eu vou aquí a ver se fajo ben con esta pataca xa do partido. Que veña algo durador. Veña. Eu penso que xa é mellor de meterlle dentro xa, Que? Eu vou ir metendo dentro. Meténdollo dentro. Vou ir metendo Mete. Espera, mételle ben aquí, que estaba as 32. Dalle, menino, dalle. Aí. Dalle, meu neno, dalle. Moi bien. Bueno, pois ao final esta pataca non a imos utilizar porque chamou aí Venancio que non ven comer. Bueno, Venancio é meu fillo. Bueno, eu penso que isto xa vai tarde. Eu vou botar outra. Outra, é que antes botamos a... Larpeillos, larpeillos. Larpeillos, Non te encanta a canción, ve. Cal é a canción? Que non sei. Que boa pinta ten, mirade pra aí. Ves, hasta o narrador oíste metes, Bueno, menino, penso que isto xa está. Eu tamén un pouco presión por aí, mexemos á mesa. Veña, vamos a aderezar. O pirixel, botámoslo, deixámoslo caer por aquí. E o orégano vamos a botar un pouco porque é bastante fuerte. Metenlo a lar arriba da cámara. Mira que presentación, Loliña. Menino, que trouxe unha cousiña. Ai, trouxe unha sorpresa. Por meus amigos larpeirinhos. Bueno, ímoslo comer nós, os larperiños como se non tuveran. Pan de carral. Ah, pan de carral, esto sí que é bueno. Tapamos marca que non queremos ter en conta eso. Veña, Bueno, vamos. eu penso que xa hora de levar a tixola. Veña, come. Bájame o lume. Ui, que se me sale, os botón, a cociña vai bella. Se salen os fogos Bueno, fuera. amigos, que Veña, eu cocina levo o máis pan. bonita, Eu levo o pan. Como se vai a poñer nas larpeiros Tomás, Vamos para a cociña. Hola, amigos. Vamos comer todos xuntos. Si, xa vas comendo, carallo. Xa estamos á mesa con nosos amigos Toñita e Loliña. E ora, se me permitides, vou coller un pouco de pan e vou mollar no plebe da robaliza. Eu tamén podo, menino. Ti non? Pois como pasou? Dios mío, cosa deliciosa. Bueno, ahora imos cantar a última repichoca para cerrar a noite. Eu penso que cantamos este e marchamos, Cantamos este e apagamos, que nos pagan tanto. Vou empezar eu. Veña. Larpeirinhos, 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 vai mal. Este lindo es lomar de merluza. Está mellor aquí que no mar. Moi bien. Adiós, amigos, esta Os semana. lomos de merluza aportan moito fósforo á nosa dieta. Sempre é aconsellable tomar moito pescado polo menos unha vez á semana. Ata logo. Que bo!